Icía vagaba por un terreo en descenso, soa, ata que se atopou co que sería a salvación de moitos. Non fixo caso aos consellos dos seus pais, nin os consellos dos seus avós. Non quixo escoitar. Defendeu o que quería, porque era o que lle facía sentir ben. Costáralle moito chegar a ese punto de paz interior. Porén, costoulle moito facelo, xa que non aceptaran facilmente. Mais ben, nunca chegaron a aceptar. Era unha muller crente. Que ia ter para ofrecer ademais da súa virxindade? Todos criticaron a súa maneira de vivir e o seu xeito de sentir. Fixeron voltar ao oscuro. Semente de escuridade. Semente de escuridade. Desconfiada de todo o que fixera. O seu alicerce permanecía tratando de guiarla, pero atopábase percorrendo un treito imposible. Non saía dun estado monótono. Ela seguiu gatexando pola súa fe ata a saciedade. Para exaltar o nome do que era o máis prezado para ela. Acusárona unha e outra vez, de estar perdida. Fixeron todo o posible por acabar con ela, porque ninguén vía a súa razón de existencia. A fe absorbeuna e, de alguna maneira, axudouna a morrer e a sobrevivir ao mesmo tempo. 3 veces se cortaron o pescozo, e 3 veces ela aguantou, sen deixar de respirar. Pero pasados 3 días, tivo que deixar de facelo, porque non atosmaba máis. E ese foi o seu fin, a morte do seu cerebro e do seu corazón. Pero onde xamais a morte da súa fe e da súa alma.